Imos falar dun concepto psicolóxico que é, vaya, fascinante, e que nos afecta a todos cada día, moitas veces, sen que nos decatemos de nada. Falamos da disonancia cognitiva. Seguro que a todo mundo lle pasou alguna vez. Esa sensación rara, ese run que queda por dentro despois de facer algo que, no fondo, choca co que pensamos. Pois ben, esa sensación ten un nome. E hoxe, imos ver que é exactamente e por que o noso cerebro se volve tolo intentando eliminala. Entón, para empezar, poñámoslle un nome oficial a ese conflicto que temos na cabeza. A ver, a definición técnica é esta. A disonancia cognitiva é, basicamente, ese malestar, ese estrés mental que sentimos cando os nosos pensamentos e as nosas accións non van da man. Cando o que facemos e o que cremos, pois non cadran. Gústame moito esta imaxe. É como unha picazón mental. Sí, unha comixón que o cerebro non soporta e que necesita, pero necesita xa, rascar para atopar alivio e volver a estar tranquilo. E quen foi o pai de todo isto? Pois un psicólogo social chamado Leon Festinger. Alá polos anos 50, el foi quen se deu conta disto, que os seres humanos temos unha necesidade casi desesperada de que todo sexa coherente na nosa cabeza. Cando esa armonía rompe, sentímonos mal e a nosa mente póense a traballar para arranxalo canto antes. Vale, pero por que aparece esa picazón? E, sobre todo, que fai a nosa mente para rascala? Vexamos como funciona isto por dentro. Imaginade este escenario, que é superclaro. Cognición A, estou a dieta, cero azúcar. E de repente, cognición B, a acción. Estou comendo este donut que ten máis azúcar que ten moito azúcar. E, zas, aí está o choque, a contradicción. En ese preciso instante, empeza a picazón. E que facemos para calmar esa comichón? A mente é super creativa para isto. A ver, o máis lóxico sería o primeiro, deixar de comer o donut. Pero eso non sempre pasa, verdade? Entón activamos outras estrategias. Podemos justificarnos dicindo, bueno, un día. Ou podemos engadir un pensamento novo, algo así como logo queimo isto no gimnasio e listo. E a última, que é tremenda, negar a evidencia. Este donut seguro que non ten tanto azúcar. Calquera cousa con tal de volver a estar en paz. Ata aquí todo parece ter sentido, ¿no? Pero soa un pouco teórico. Pois ollo, porque isto non é só teoría. Imos ver agora un dos experimentos máis alucinantes da historia da psicoloxía que demostra isto á perfección. Poñámonos en situación. Festinger e o seu compañeiro Carl Smith meteron uns estudantes nunha sala para facer a tarefa máis aburrida que se poida imaginar. En serio, durante unha hora inteira. Tiñan que estar xirando unhas clavixas de madeira nun taboleiro, unha e outra vez. Unha tortura, vaya. E aquí ven o bo. Cando remataron, esa hora de puro aburrimento, pedíronlles un favor. Oyes, poderías decirle á seguinte persoa que vai a entrar que a tarefa é super divertida e interesante? Básicamente que mentisen. E agora ven o detalle crucial. A un grupo pagáronlles $20 por esa mentira, que naquel momento era un bo diñero, e a outro grupo pagáronlles só $1. Entón, cal foi o resultado? Pois aquí é onde todo explota. Cando despois lles preguntaron a todos, en privado, que lles parecera de verdade a tarefa, o grupo que cobrara só $1 dixo que a tarefa lles parecera moito máis divertida e interesante que o grupo que cobrara 20. Pero como pode ser? É totalmente contrario á lógica, non? A explicación é pura disonancia cognitiva. Pensemos, os que cobraron $20 tiñan unha xustificación externa clarísima. Mentín, sí, pero por $20 que non o faría. Non tiñan conflicto interno. Pero e os que cobraron só $1. Aí a cousa cambia. $1 non é excusa para mentir. Entón o seu cerebro tiña un problema. A tarefa foi un rolo, pero mentín dicindo que era señal por casi nada. Para resolver esa contradicción tan incómoda, a mente fixo algo espectacular. Autoconvenceuse. Bueno, pensando do ben, a tarefa non estivo tan mal. De feito, foi ata interesante. Cambiaron o seu propio recordo para xustificar a mentira. Isto é genial, pero claro, pasou nun laboratorio. A cuestión é que este mecanismo está funcionando constantemente na vida real. Unha vez que o coñeces, é como levar unhas lentes novas. Empezas a velo por todas partes. Imos con exemplos prácticos. Seguro que todo mundo coñece a fábula do raposo e as uvas. Pois é a disonancia cognitiva en estado puro. O raposo quere as uvas, pero non chega a elas. Aí está o conflicto. Queroas versus non podo telas. Como o soluciona? Pois cambiando o pensamento inicial. En realidade non as quería, seguro que están verdes. E listo, a picazón desaparece.
Outro exemplo clarísimo, o tabaco. Calquera persoa que fuma sabe que é malo para a saúde. Esa é a cognición A. Pero a vez, fuma, cognición B. O xoque é brutal. E para aliviar esa tensión mental, que fai o cerebro? Pois crea xustificacións. Fumar reláxame, a estadística está exagerada, ou clásico, de algo hai que morrer. Son todo trucos da mente para seguir adiante sen sentirse tan mal. E a lista segue e segue. Pensemos no arrepentimento do comprador. Cando se fai unha compra cara, é típico buscar só as opinións boas para autoconvencerse de que se fixo o correcto. Na política pasa o mesmo. Unha vez que se vota por alguén, é moito máis probable que se defendan ata os seus erros para non sentir que a nosa decisión foi equivocada. E ollo a isto, cando algo custa moito esforzo, unha carreira, entrar nun grupo selecto, tendemos a valoralo moitísimo máis. Por qué? Para que o esforzo pagase a pena. É a xustificación do esforzo, outro mecanismo para evitar a disonancia. Vale, xa vimos a teoría, o experimento, exemplos reais, pero que sacamos en claro de todo isto? Cal é a conclusión importante? Pois aquí ven a idea central, a que realmente fai pensar. E é que esta teoría nos di algo fundamental sobre nós mesmos. Non somos seres tan racionais como nos gusta pensar. Somos máis ben seres racionalizadores. Moitas veces, primeiro actuamos e despois a nosa mente traballa a toda a máquina para construir unha historia lóxica que xustifique esa acción. Somos expertos en racionalizar o que facemos, en vez de actuar sempre dende a razón. E o máis curioso é que todo isto pasa casi sempre de xeito inconsciente. É un mecanismo de defensa, un piloto automático que ten a nosa mente para protexer a nosa imaxe, para que todo teña sentido. O noso cerebro quere coherencia, e se para conseguila ten que, digamos, retocar un pouco a realidade, pois faino. Así que, para rematar, queda unha pregunta no aire. Ahora que coñecemos esta picazón mental, en que situacións do día a día anotamos máis? Onde nos vemos rascando para xustificar algo? Só con ser conscientes diso, xa damos un paso de xigante para entender como funciona esta maravilla complexa que é a nosa mente. Moitas grazas por estar aí.